Ola, chamome Sandra, son profe de Lingua Castela e Literatura, teño 35 anos, e este é o libro que vos recomendo, Cometas en el cielo, de Khaled Hosseini. É un libro que trata sobre Afganistán, bueno, é un libro que me gusta moito porque ves a perspectiva desde unha persoa de dentro de Afganistán, diferente ao que estamos acostumados, que sempre vela desde fora. As tres razóns pola que vos recomendo este libro é porque trata a historia deste país, como vos digo, coñecemos cousas diferentes a Occidente, porque se trata a historia dun neno, bueno, desde os 12 anos aproximadamente hasta a súa madurez, pero sí que é certo que se centra nun episodio importante da súa vida na adolescencia, que é algo cercano a vos. Finalmente, porque está escrito dun xeito narrativo rápido, dinámico, que tamén soe ser algo que vos gusta.